A fachada marítima da Guiño sufrirá unha fonda transformación tras a reforma proxectada polo Concello de Ribeira. A actuación, orzamentada en preto d'1 millón de euros con cargo aos fondos europeos do Plan EDUSI, incidirá nun treito de algo máis de 1,5 km dende a Punta da Marxa ata o cruce da Rúa Castelao coa Estrada Xeral. Unha primeira zona de actuación que podríamos decir que vai entre de Marxa e o que sería a baixada do hotel hacia o Porto, no que se pretende pois é unha actuación inicial de un paseo que vai polo que precisamente a beira do mar en toda esa construción que era de Marxa. A partir de aí continúa ese paseo, pero ca pavimentación tamén da carretera hasta chegar á plaza que existe ali en Transporto, donde se vai a comunicar con unha pequena rotonda e donde se vai a habilitar na zona das casas un aparcamiento para aproximadamente 20 vehículos e donde se vai a actuar en ese parque con dúas actuacións de mellora. Unha é unha zona de calistenia e a outra é unha zona de punt track e skate. Procederase tamén á reordenación do tráfico cunha rotonda de entrada ao porto e a ampliación de zonas verdes para humanizar o bordo litoral. A Rúa Castelao dotarase dun carril bici e beira rúas máis amplas para favorecer a accesibilidade en toda a zona. En toda a Rúa Castelao, unha vez que un pasa o que é o campo de fútbol, pois en ningún momento hai accesibilidade en esas aceiras, é dicir, en ningún momento pode circular unha silla de rodas, aceras que rondan entre o 1,50 m o máis amplio con prácticamente 50 centímetros e donde, ainda por encima, se encontra o alumbrado público. Todo eso se vai a reformar. Con este proxecto, o Concello dá un paso máis na humanización do seu litoral, iniciada con outras actuacións como son a futura remodelación do peirao de Palmeira ou diversas melloras no bordo costeiro de Castiñeiras.